notorio Bloque Nacionalista Galego, dende logo discute a política que está a levar o Partido Popular, unha política que pasa basicamente por retallar en todo lo que poden significar servizos públicos, neste caso no ensino público, unha política ademais que despois de aplicada ao parecer durante 2 anos e medio non se ve que teña ningún beneficio práctico que mellore as cousas desde o punto de vista social, e no día de hoxe pois apoyamos esta manifestación, unha xusta reivindicación do profesorado. Diga o que diga o señor conselleiro de Educación, do que se trata é de disminuir profesores no sistema público de ensino mentras se sigue apoyando o ensino privado, e polo demais non deixa de ser a consecuencia da política do señor Núñez Feijó, que por todo o norte e por toda a actuación ten aquelo de sudar a camiseta para ser o que retalla máis e o que retalla antes no ámbito do Estado español. Polo tanto, o que podía facer a conselleira é darlle marcha para atrás a esa medida e, dende logo, dedicarse a potenciar o ensino público, algo que é fundamental en calquer, en fin, lugar democrático, normal, avanzado, e eso debe ser Galicia.